es non de ley, non en mocións. Pero si o señor Sánchez entende que non ten que falar, non pasa nada. Sí, sí, cola, cola. Ben, o señor Freire tirou de Wikipedia, pero sin ningún contraste coa realidade. Convidaría a vir conmigo a Sergude, a Guísamo, os centros de formación dos que vostede falaba, que non... e ver como estuveron un ano sen director en Sergude, ou como estuveron alumnos que estaban matriculados en un ciclo en Guísamo con 14 horas semanais sen aulas por falta de profesores, etc., etc. Ou convidaría a vir o Cián conmigo e que fale co persoal dalí e que vexa como de 2012 a 2013 reduciron o 36%, unha decisión inexplicable, non? Pero, señor García, podo parecer inxeno, pero que eu creo que a labor de crítica ao Partido Popular no campo do medio rural xa, eu creo que xa vai sobrando, porque está desacreditado no sector. A política do Partido Popular no medio rural xa non fai falta empuxar moito, está totalmente desacreditada. Non fai falta máis que falar ca xente do sector, ca xente que sabe, é unha sensación de deixadez total, de falta de eficiencia na utilización de recursos, nos recortes permanentes, na falta de vontade, na actitude de quen quere facer cousas é molesto para esta administración, etc. Por lo tanto, eu creo que é preciso empezar a falar de alternativas de futuro para o medio rural, que é o que estamos facendo. Ben, falaba vostede das inversións en incorporación, señor Freire, pero que precisamente por eso é que isto, a inversión en persoal, en asesoramento, é precisamente para rentabilizar esas inversións, porque a realidade non é esa que vostede pintou, que é o que escribe a Unión Europea do que debe de ser a incorporación. A realidade é que sí que se subvencionan moitas incorporacións con diñeiro que vende Europa, pero que hai un alto grado de fracaso e son cartos tirados. E iso sabémolo, quen coñece o sector sabemos que hai un alto grado de fracaso nas inversións, que se fan inversións innecesarias, que neste país se fan as inversións sin un plan de viabilidade, sin un plan técnico. Por lo tanto, iso que estamos dicindo, rentabilizar esas inversións, e para iso é necesario personal para traballar, moito máis cando o personal que se está formando aquí ten que sair fora para producir coñecemento, etc., etc. Por tanto, este é o camiño, non hai outro camiño. Ou é un sistema público de investigación, de formación e de asesoramento potente, ou non hai futuro. Non é posible neste sector asesoramento e investigación privada. Non é un sector que sexa capaz de xerar investigación, formación e asesoramento privado. E vostedes están facendo todo o contrario, están desmantelando o sistema público para deixar deserto o campo do coñecemento no rural galego. Moitas gracias polo apoio do resto dos grupos. Nada máis. Moitas gracias.